Seguimos co plan xeral, posto que esta mesma mañá teñamos unha rolda de prensa, neste caso era da concelleira de Urbanismo estradense, Irene Aguiar. Ela falaba de que está todo listo e preparado, tanto no teatro principal como os funcionarios do Concello, para cando se abra, que será inminente, a exposición pública do propio plan. O operativo, como decía, está preparado para que no momento en que saia esta publicación todos os veciños e veciñas da Estrada, todas aquelas persoas que teñan un interese lexítimo en ver o documento, pois poderán acercarse aquí ao noso Concello, as dependencias do teatro, para poder ver o documento. O espacio que se habilitou é o primeiro andar do teatro, na sala de concertos, para que os tanto técnicos municipais como xente do propio equipo redactor de Visier Arquitectos estén a disposición de todos os veciños para enseñarlle, pois, dende os planos ata facilitarlles toda aquela información que os veciños consideren do seu interese e responderlle a todas as dúbidas que se lle poidan plantexar con respecto a ubicacións, clasificacións de solos, normativas, é dicir, todo o que abrangue o documento en sí, ou un extenso e complexo documento de plan xeral. Entón, neste senso, no momento en que saia esta publicación, inmediatamente, durante 2 meses, estará exposto o documento, 2 meses naturais, estará exposto no teatro para que todo o mundo poida obter a información que estime oportuna. Vai estar aberto de 9 a 2 e esperamos que lle pedimos a xente tamén que vayan vindo xa dende o primeiro momento para que desa maneira poidan ser atendidos da mellor maneira posible e que non esperen ata os últimos días da exposición, para que desa maneira pois haxa unha maior fluidez e sexa máis doado que todo o mundo sexa o mellor atendido posible. Igualmente, despois de que poidan ver o documento e sexan atendidos no senso que soliciten, poderían, no seu caso, presentar no rexistro pois aquelas alegacións que estimen convenientes en defensa dos seus intereses. Neste senso tamén queremos facer un chamamento á responsabilidade de todos para que se sexa, pois, en este sentido, que todo o mundo sexa consciente da responsabilidade que temos todos e todas na aprobación deste documento, que é tan necesario, tan vital para o noso Concello, para que aquelas alegacións que se fagan que sexan a tenor tanto dos consellos e das indicacións que lle faciliten os nosos técnicos, como, lóxicamente, pois, co asesoramento privado que cada particular solicite, pois que sexan unhas alegacións, como dicía, que teñan unha fundamentación xurídica e que son as que van a ter pois un encuadre, lóxicamente, acollidas no senso que poida haber pois calquer tipo de error ou calquer tipo de incorrección no documento, que lóxicamente é un documento pois moi extenso, como apuntaba, moi complexo e pode, por suposto, ser susceptible de calquer incorrección. Nese senso, por suposto, se facilitará toda a información e se correxirán todos aqueles puntos en os que se estime que se incurriron en estos erros, e por iso tamén que vamos a ser moi exhaustivos e vamos a procurar atender debidamente a todos os veciños para poder solventar todo este tipo de problemática. Ao mesmo tempo tamén se vai a comenzar, pois a partir desde que saia esa publicación, se vai a facer un percorrido por todas as parroquias, entregándolle previamente a todos os veciños, aos representantes dos veciños, alcaldes de barrio, as persoas que non soliciten, para que este exposto nos centros, nos locais sociais de cada parroquia, a planimetría que afecte a cada unha das parroquias con todos os núcleos rurais que conteñan, e para que estas persoas se lles facilite o desplazamento, poidan ver ali in situ os planos das súas fincas e despois xa vir aquí con un coñecemento